Ola, que tal, señoras e señores? Son as 6:52 minutos da tarde, as 7:10. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguiden nas redes sociais, xa sabedes que estamos cun sorteo maravilloso, así que @Voltas co Prato. Por qué? Porque sorteamos un libro das receitas do Voltas co Prato e seguramente haxa moita xente na casa que aínda non o ten e que o quere ter. Xa sabedes que é o libro máis demandado de Galicia, así que, por favor, gracias por ese tachán maravilloso, sí. Aí está. Bueno, eso, que participedes no sorteo, por favor, porque agasallamos este libro, o libro do Voltas co Prato, e o luns saberemos quen é o gañador ou gañadora. E atención, porque hoxe, no Voltas co Prato, temos dúas auténticas superpotencias da cociña. Recibimos cun fortísimo aplauso a Lucía Vázquez, Coque Fariña. Forte aplauso para elas. Dixen dúas superpotencias da cociña e a directora díxome dúas damas, dúas panteiras da cociña. Panteiras? Panteiras, dixo panteiras, non sei por qué. Vos consideradevos un pouco panteiras ou non? Con poder, con power, non? No. Non? Si tivese que ser un animal, que animal serías? Ai, esa pregunta é moi interesante. Sabes cantas veces me pregunto un mesma? Sí? Sí. Cal serías? Debátome. Cal serías? Pois non sei, o mellor un que voe, ou senón o mellor un lobo que voi da terra. Sí? Sí, un lobo. Coc? Eu teño clarísimo, é un jato. Eu tamén sería un jato, Un gato. Eu tamén sería un Sí, jato. sí, Non, é que ser un jato, o sea, eu que teño 2 gatos e 4 na casa, na Arzúa, ser un jato é increíble, Sí, é que viven de maravilla, O sea, son os reis da casa. A casa é deles, deixan xa ti, o sea. Vives ti na casa porque Sí, che deixa o gato. Sí, sí. E se é jato de horta, a horta é del. Sodes pouco aventureiros, Non, a ver. Home, igual ser, eu que sei, un falcón ou algo así tamén estaría guai. Un falcón, ves? Estaría guai, pero bueno, ser un gato estaría moi ben. Como sempre, cando temos a Coque Fariña temos que ver que super pendentes traen no día de hoxe, así que, Coque, por favor, móstranos o teu pendente. Mira, que guai. E camiseta tamén. Sí, sí. Levas, tamén. pero que é o da camiseta? Son amorodos, Amorodos? pero ahora está moi de moda os amorodos branquiños, amarelos, todo así, entón. Bueno, xa estamos cambiando a historia. Sí, sí, hai que... Deixa os amorodos vermellos, por favor. Sí, mira, ali hai De verdad, vermellos, pero hai de verdad. nos de máis cores. Ai. Bueno, señoras e señores, imos cociñar a ver que nos trae Mari de Pontecesures. Son Mari, de Pontecesures, fago moitos postres, tartas, brazo de gitana, galletas, teño unha variedade tremenda de postres. Pero gustaríame que me den a receta do mousse de chocolate para hacerlo en unha casa, que nunca fixen ese. Saludo a todos de Cesures. Aí está, un aplauso para Mari, sí. Porque Mari decíanos que hoxe facemos mousse, torta, quedo morta. Ese é o título do programa da Voltas co Prato. Que vas facer ti, decía? Unha torta de mousse de chocolate. Ui, ti malas muses. Que pasa? Poste nervioso que as muses. É verdad, póñome nerviosa. Eu sei, no porque E dixer pa máis, mira, voume arriscar e vou facer de 2 chocolates diferentes. En serio? A 2 cores. Non un, 2 chocolates. O sea, se sale algo vai ser bonito. E eu a dar todo. E se non sai, Se non sai, xa veremos. veremos que é o que pasa. Hai cousas que vai levar, veña, contame un pouquinho. Pois mira, temos un chocolate blanco tostado que chaman chocolate rubio, loiro, Ostras. que pasa por un proceso de calor, por eso ten ese coloriño e colle un sabor como a caramelo. Queres dicir un chocolate caro? Bueno, un pouco sí. Vale. Outro un chocolate. Eu entendino. Chocolate de un 53%, chocolate con leite, Vale. tirando a potente. E unha base de galleta Ole. e moita nata. É moita nata. Bueno, pois esa é a proposta que lle pode sair ou non á persoa que lle ten medo ás muses. E a ver que nos fai hoxe Coque Fariña. Pois eu vou facer unha tarta de mousse, pero de chocolate branco e con amorodos. Mira, a gente deixou empezar a cociñar. E non, é que estou vendo que isto non vai. Non vai? Non. Ai, meu Deus, xa temos un problema. Mira, a ver, Como a ver se sempre, aguanta. Aí está. Estás enjañando a Voltas co Prato. no. Bueno, vai, se non cambia o de lume, Sí, sí, Señoras e sí, señores, sí. facemos muses de chocolate, tortas de chocolate no Voltas co Prato, quedamos mortas, marchamos con Coque Fariña. Veña, vamos Vale. alá. Mira. A ver, Coque, eu creo que se o cambies de lume, é que este cazo dá problemas Sí, sempre. é o que estou vendo, Cambio pero de lume ten... por si acaso. Ni con A ver. este, a ver, vese A ver aí. aquí. Ves? A ver se vai. No, tampouco. Ese cazo non vale. Pois fai maxia que me Hai que traian traerlle outro cazo a Coque, por favor, porque este cazo... Toma, dalle este. A ver, sí, pero este non lle vale. Este non lle vale. Hai que poñerlle auga aí. Oh, queres que yo cambie? Atención, Fran Cañotas Veña, traballando, a ver. Bueno, algunha vez tiñas que facer algo así tamén. Chégache así. Sí, é para que ten que mollar a base Pues para non a- derretir o Non a vai chocolate. tocar, porque con esa...
No. Toca, non A ver. Problemas no paraíso da televisión. Ahora, a ver. Bueno, Ahora sí. a ver, imos deixalo aí, senón Se despois non tes un poñémolo poquinho nese. máis aquí, Vale. E aí ter máis Mira, hai caldo. máis Pero caldo. como son iguales, igual non van. Bueno, vamos a probar aí. Vale, veremos. Vamos a derreter o chocolate con Vale. nata, vale? Moi Ao ben. baño María. E aquí temos Manteiga. manteiga que imos a utilizar para facer a base. A base Ostras. A base de galletas desas tan ricas. Destas galletiñas. Que, mira, desas galletas que lle podes facer así. Vas comer unha, veña, Que come pode unha. así. Come unha, come E unha. chupala. Estas galletas son. Sí, sí, pois desas galletas Oh. que as vou triturar, misturar coa mantequilla e facer a base da tarta. Como Vale? están, Veña, imos alá. Empezas ben, Ah, que sí, bueno, está ben a merenda, non? Empezas dándome galletas, digo, empezas moi ben. Mira, a Que guai. ver. Vai facer ruido, Dai, dai. A ti dancheme dos muses, como a Lucía, ou non? Non, por que non? Non sei, porque Lucía dixo que se levaba mal con elas. A ver, as muses hai que darlle cariño, porque tes que batir a nata. Unha mus é moi aireada, entón, basicamente leva unha base, un chocolate ou un zume de limón, de laranxa, e con unha nata montada para darlle aire e que Estás queire... dicindo entón que Lucía non é cariñosa? Ai, non sei, pregúntalle ti. Eu penso que sí. Dice que Armus que lle sabía que dar cariño. Ti non te levas moi ben Carmus, así que... non sei. Bueno, a xente da casa que nos chame, 664-4834-19, é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar sobre as muses, as tortas, o que queirades, chamade a Voltas co Prato e recordade que repartimos cartiños 50 euros dunha vez e 50 doutra no Voltas co Prato da televisión das muses e das tortas de chocolate. Botaxe a manteiga e todo, Botei a non? manteiga, Moi ben. mira. Ahora ben, misturamos ben para que quede todo molladiño Ajá. e que faga como unha masa. Ole, unha amalgama, diría Xulio amalgama, Mato, non? unha amalgama. Unha amalgama de Xulio Mato, moi ben. Mira. Pois vamos a E deixar a agora- coque fariña aí, mesturando todo. Vale. Vale botar aí, perdón. Si, boto aquí e teño, mira, isto para ir aplastando para que quede así. Mira, ves? Queda toda a base. Que rico. Mira que base. É que ten que estar rico Vai isto. estar buenísimo. Que animalada, eh? Que animalada. Hai que apretalo ben. Así que marcho con Lucía. Veña, imos con Lucía Vázquez, a ver. Y choco. Ainda non chocates aquí, xa te metetes comigo 4 veces. Lucía, aínda que parezca unha tontería, ten galletas María. Teño galletas María. Que estás machacando. Estou nos machucando Pa que? así a grosso modo para facer a base da tarta. Entón, agora incorporamos unha manteiga que derretimos aí. Hola. Tá- Gústame moito a base da galleta María porque eu creo que é a base pois, máis típica, non? Igual, de todas as A casas. ver, para Entón, facer isto vale a galleta que teñas por casa. Xa. Pero bueno, é que a María ten un sabor... Esta é a clásica. Ten un sabor así xa máis... A que- infancia. A infancia. Sí. Sí. Sí que ten. Sí. A meu abuelo detrás miña correndo coa canabela, sí. Sí. E Ten, despois, recórdame, sí. O son da canabela así, zoom, ao lado das orellas. Oh, que recordos, tivetes unha infancia feliz. Fui moi feliz. No, de verdade, sí. E pasaba así o vello puñín, zoom. E como te pillase, Lucía... Arrasaba contigo. Aí se te pillaba. Amás eu, claro, a xente di, no, os avós son xente, claro, de certa idade, tal, non sei que, pois eu ao meu avó sempre recordo correndo detrás miña cunha velocidade pasmosa, Pero ti ainda tiñas as pernas pequenas. Xa, bueno, non sei como as tiña ele largas, pero... Que máquina meu Fai avó cantos puñín. anos falamos, ti eras pequeno, el sería Sí, máis claro. novo. Mira, Claro. vamos poñer o fondo. Púxenlle un papel de forno debaixo. Vale. Porque a galleta tende a pegarse. Hai moldes que teñen así como este, un poquinho fundido para baixo. Entón, despois, o sacala, nos queda a galleta no molde. Pois coque, eso no fixo. Pero co que terá un molde que non ten esa característica. Coque de momento que non tiña era un cazo que funcionase na vitrocerámica. Eso, Pero xa está, non veu- Xa non veu está. con moita sorte. Teño unha cousa que dicir, señoras, señores, atención, porque este domingo, a 1 do mediodía, na Biblioteca Municipal de Catoira, presentamos o libro das receitas do Voltas co Prato. Sí,
Aí estaremos un lote de persoas do equipo do Voltas co Prato. Vai estar Xulio, vai estar Estefanía, vou estar eu, vai estar a directora, a subdirectora, os compañeros de redacción, pero sabedes quen non vai estar? Eu. Correcto. Sabes por qué? Sabes como se di? O que te entenda, que atenda. E se non que venda? Queres mercarmo? Non, pero quero que veñes. Por que non cerras o restaurante, por vir con nós, Total, que vas perder 4.000 euros. Entón non cerraba, Entón non, Bueno, Ai, vale. che boa. Ben machucadiña. Ben machucadiña, facemos o fondo. E agora, mira, imos continuar e vos poñer aquí un poquinho de nata Ole. a quentar. Ti controla, que sabes que eu peco moito de que se me vaya a nata por fora, vale? Eu non vou evitar que se che bote por fora. Si, que xa fixeches unha vez, desde aquela teño noutra estima. Mira, aquí teño unha xema de ovo, Vale. e voulle botar un poquinho de azúcar. Ole. E vou no Mestúralo todo ben, non? mesturalo así ben. Isto apagouseche por poñer aí cousas encima, ves? Bueno, Hai que saber funcionar cas vitros. Ti estás acostumada á cociña industrial, entendes? Entón non sabes como vai a estou vitro. acostumada ao gas. O gas. O gas. É así. Aí, o lume, chu. Queres chamar a convidada? Veña. Sí. Sí. Pois veña, recibimos cun fortísimo aplauso a Mari de Pontecesures. Un aplauso para ela. Hola, Mari. Hola, Arrímate aquí, por favor. Hola, Mari. hola. Ai, Mari, que tal? Como estás? Pois ben, Estás ben? Que maravilla. Que tal en Pontecesures? Todo ben? Sí. Sí? Moi Hai ben, algo moi que ben. queires decir? Queres pedir porque chas falten algunha pista, algo? bueno, por Si, pedir había si, queres, que... si queres pedir, este é o teu momento, o sea, é o momento das peticións populares. O sea, Bueno, ahora- Si necesitas unha farola... No. Que sexa. Vímonos dentro e É broma, é aí broma, temos é broma. Nós mandamos os recaos, vai, vale. Sí, Bueno, pedías unha mousse, non? Unha torta ou algo así de Sí, a min chocolate. gustame máis, quizá, esa. Perfecto. A mí o chocolate blanco é que me... Xente, Este non é un blanco normal. Ah, É un bueno. blanco tostado. Ah, bueno, a Sabe ver, un poquinho a caramelo. a ver logo, se está rica. Escoita, Que? a dela é todo chocolate blanco. Sí, todo- aí tamén. Todo chocolate blanco. Ah, Bueno, logo. Chegou aquí e dixo, a min gusta máis esa que eu con chocolate blanco non me levo ben. E esa é todo chocolate blanco. pasei de Chervacén en 3 segundos. É que Bueno, logo. agora pasaches de ser a perdedora a favorita, verdad? Pues logo quedarei Nun momento, aí. A ver, despois probamos a ver que tal está. Bueno, contalle como vai ser a túa torta, Lucía. Mira, vai facer unha torta con 2 muses. É Sí. un de chocolate negro e un de ese chocolate branco tostado. Ah. Entón, imos facer 2 muses prácticamente iguales, pero cun Sí. punto diferente na elaboración, que a de chocolate negro vai levar unha xema que estou blanqueando aquí con un pouco de con azúcar. ese, sí, sí. Si lle salen a todo isto, porque ela cas muses... Eu penso que sí, home. A min encanta me facer postres. Vai quedar moi así bonita, que- mira, incorporamos esta xema xa blanqueada lixeiramente. Ui, Moi ben, cuidado que te cae. así biches. Tes espátula, A nata. que é máis fácil. É que se pon nerviosa cas muses. Poñeme nerviosa que as muses. Cañotas, non para de repetirmo, Pola máis nerviosa. E pola máis nerviosa ainda. Bueno, pois Exacto. esa vai ser a Ok. mousse de chocolate Mira, escuro, non? exacto. Sí, Entón, damos Moi un ben. pouco de temperatura. sí, sí. Aí. E Bueno. agora Bueno. cogemos o chocolate negro e imos ir Así está volcando. rica Cando aquí. isto colla un pouco de temperatura, que xa debe Sí. estar liso, Sí, sabes. Con 9. imos volcando Sí. eso quente sobre o chocolate e remexendo para que se vaya diluindo. Perfecto, para pois derretelo. vamos te deixar traballando, diluindo o chocolate, e imos ver o de coque, queres? Eso, Veña, claro, arrímate aí, claro. por favor. Bueno. A ver. Do lado que queires, do lado que queires. Eu Está quero, todo teu. quero que Sí. lle des unha oportunidade torta de Sí, chocolate sí, blanco. sí. darei, empeza- darei. A min a base xa me encanta, Sí, e despois vai levar amorodos por riba, naquiños de galleta, de chocolate. Queres que che, oi, se queres poñemos solo a base e un sabor dos por riba, xa está. Non, vai estar ben porque queda... Chocolate. Vai ir misturado con nata montada, voulle Sí. poñer un pouquiño de vainilla e unhas follas de xelatina. Entón a Ole. textura é moi guai. Ten pinta de estar moi boa, Sí, sí, xa ves. Oi, chico, que a ti antes non che preguntei, pero ti sí que vas a estar en Catoira, verdad? Eu sí, Catoira. porque pareceme unha hora preciosa para tomar un vermú de Verdad? que che sol. vaya- Cuidado, cuidado, Juan, que se bota. Sí, pero xa está isto, xa está. No, ver. digo, ademais de que é unha hora preciosa,
Sí, hai que É de ir. compañeiros, verdad? É de compañeiros, sempre é bonito estar todos Correcto, xuntos. correcto. Sí, sí, sí. Ti pecharías o teu restaurante, se tiveses un restaurante que facturase 7.000 euros ao día, pecharías por vernos a nós. A ver, 7.000 euros ao día son moitos euros, Coque. Coque. Pero bueno, buscaría alguén que quedara no restaurante, Coque. eu iba con vos. Sí, Os cartos- sí, vou, Coque, os cañotas, cartos vou, para o vou. cementerio, non. Eso no, hai que Entendes? gastalos Non, antes. vou Aquí a ir, vou. hai que gastalos sí, antes. sí, sí. Hai que gastalos, Eu pechaba, Lucía, eu pechaba o restaurante. Ahí está. Están todos contra min hoxe, Todos contra ti. Bueno, Mari, ven por aquí, tasme que dicir cal das dúas receitas levarías ti para Pontecesures Pois eu quizá esta. A ver, a túa tamén creo que estará boa, pero a con ver... tanto blanco. Sí, Con é tanto que- chocolate blanco levarías esa? Sí, porque a base é riquísima. Galletas de chocolate, e os amorodos, que me Si cambias, como cambias ese o voto, verdad? Cambia así de, veña, outro, ahora esta, misma. Sí, sí, Bueno, sí. as dúas, pero si se Ves, pode... ahora as dúas. Si se pode probar as dúas, claro. Home, si vas probar as dúas. Vale, vou te mandar pensar a zona de sufridores, despois chamamos, Vale, vale. Veña, un aplauso para Mari, que vende Vale. Pontecesures, está connosco. Gracias. Núa voltas co prato da televisión de Galicia. Bueno, é venres, e hai que darlle algo de alegría ao corpo. Sí, as celebracións de Semana Santa quedaron atrás. E xa podemos pecar aí, sí. Chámome Fran, e son adicto ao chocolate. En primeiro lugar, debemos estar agradecidos, porque non hai tantos anos era un luxo que non estaba ao alcance de todos. E, efectivamente, o froito do cacao é outra das maravillas que viñeron da América, e obter o que coñecemos como chocolate non leva 10 minutos, máis ben todo ao contrario. Das mazorcas saen as sementes, que hai que fermentar, secar, cociñar e, por último, triturar. Vaya, que obter isto que tanto nos gusta dá tanto ou máis chollo que estudar e aprobar unha oposición da TVG. Pero tendo chocolate, todo é mellor na vida. Agora facemos bombós, tortas, biscoitos e muses. Unha delicia esponxada, suave e deliciosa que vos recomendo probar hoxe mesmo. Estas receitas que vos ofrecemos son cousa do outro mundo, de verdade. Por certo, lembrade contarnos en @voltascoprato e recordade que temos sorteo activo hasta este lunes. Así que, por favor, participade porque damos libros da Voltas co Prato. Imos con Lucía, veña. Chocolate, chocolate. E chocolate, chocolate. A chocolate, chocolate. Buah, mira, cheguei e xa o pasei fatal, na máis chegar aquí ao plató, Por qué? Porque xa teñen todo montado para a festa do champiñón. Ai, sí, é verdad. Claro, entón eu entrei pola porta, xa estaban os coches de choque, xa estaban todas as E atraccións. non querías entrar. Claro, estaba montando o Olympus e o camión, e dixen eu, bueno, eu vou traballar, podendo estar aquí na salsa da vida. Bueno, nin que traballadas na mina, Vale. Pero hai que decir que é un festón, Ten un cartel Ten alucinante. un cartel super chulo, a festa do champiñón. Aparte En dos orde, champiñóns. Ah. Que dan de degustación gratuita nos bares. Ahora, Escoitei. tamén che digo unha cousa. Pareceme fatal que a Comisión de Festas, facendo unha festa gastronómica, non nos chamara a ningún de nós para dar o pregón. Eu pensei que ibas dar ti o pregón. Home, é que aquí están as festas gastronómicas de Galicia. Pois nada, vamos pa Catoira. Vamos para Catoira, a presentación do libro, a tomar o rebú. Mira. Vale, veña, contame. Estou montando a nata. Eu vou aproveitar este momento para dar chico consello. Podo pedir o cacharro? Quero o cacharro? Sí. Espera, entón para o cacharro, ti sabes que o cacharro... Vou dar varios consellos nun, Vou economizar o cacharro. Vas pedir o cacharro. Vou apagar a batidora para o superconsello. Vale. Atención, Pero vou apagar xusto cando saia o cacharro. paramos batedora. No, non podes parar. Dame un segundo. Quero É que isto é cacharro. moi delicado. Quero o cacharro ou non quero o cacharro? Quero. Pois agora esperes. Queres que vaya con coque primeiro? A ver, Marcho con coque, non quedo contigo. veña, va, podes quedar. Sí? Veña. Agora quero cacharro, viste? Vale, pois entón tens que pedir o cacharro, acórdate. Cacharro, quero cacharro, por favor. Super consello, esta tarta é riquísima. Se lle tedes como a min medo ás muses, sempre podedes facer unha cousa para que non se desmonten, que é botarlle un pouquiño de xelatina. Ahora, se en vez de como a min sodes como cañotas, tedes a mellor opción. Ir e mercadea, porque isto ensucia unha cantidad de cacharrada que necesitades unha lavalouzas ben potente. Estás-me dicindo que o consello a comprala? Pa ti sí. Vale. Tamén dixen O da xelatina. O sea, o superconsello día de Lucía é que Fran Cañotas merque a torta. Exacto. Vale. En vez de facelo. Sí. É que non Ai. te vexo limpando despois o estrago este. Vou ter que limitar o do superconsello, porque agora pedides o superconsello para todo, hasta para facer bromas sobre min. Se é o último.
Mira, temos a parte da nata Vale. e dividimos a nata. Batina toda xunta porque senón salpica máis. Ajá. Como ti sabes. Sí, como eu ben sei. E agora incorporolle o chocolate negro e imos mesturar. Ajá. Como leva a xelatina, que incorporamos na nata, o chocolate non temos medo de que despois se nos vaya a desmoldar. E deixamos así a nata para que Como quede... desmoldar? O sea, cando abramos, a Isto está caerse. fervendo máis. Pois vamos a apartar. Sí, É que- porque faltanos outro chocolate, que eso dá moito traballo. Non dixen que é unha cacharrada. Bueno, queres que te deixe tranquila? Estás nerviosa coa tua mousse? No, bueno, nerviosa, sabes que estou Vale. nerviosa, pero... Veña, vou deixar aí, mentre ela está mesturando, tranquila, respirando, ti estate tranquila, ti tranquililla. Hola, Coque! Hola. Baila. Sí, oxe, Orquesta Olympus, en ordes, chop! Están tamén os heredeiros da Cruz, Ah, que guai. as fillas de Casandra, Sí. Cartelazo, Carai, cos de ordes. É o satélites, o Luz, me va. parece, sí, o domingo, non sei. Hai cartos aquí, Aquí hai cartos, sí, Mira, teño chocolate con un pouquiño de nata, con 200 gramos de nata. Ole. Vale. Con xelatina e con vainilla. Vale. E aquí teño a nata montada, que me montou moi rápido porque seguín un super consello. Outra máis. Ti queres tamén un cacharro? Sí, quero cacharro. Ou no cacharro de diola. Vámonos ter que quitar, Queres o cacharro? Sí, porque teño un super consello, quero un entonces pido cacharro. cacharro. Quero cacharro. Vale. Para que a nata monte rápido e ben, é conveniente guardala na neveira co cacharro no que imos montar. O cacharro non é iso. Bueno, co bol onde a imos montar e coas varillas. Témolo todo moi frío e montan un santiamén. Aquí é un super consello. A ver, ese consello gustoume máis que o de que cañotas merca tortas, sí, a verdad. A verdad que estuvo moito mellor, sí. Sí. Mira, Ter toda na agora- neveira, non? Para que monte rápido. Claro. Vale, está guai, está E guai. agora que está montadiña, ímola engadindo aquí, pero aos poucos, vale? Sí. Mira, Hola. así. E vas dando voltas. Claro, aos pouquiños, para que non baixe a nata, que quede a mousse, a textura de mousse. Aí está, dalle, Coque. Chocolate. Que bate chocolate. Sabes que este viviron en Arzúa en verano? Ah, sí? Non é broma, Este non é broma, Estes, os de chocolate, viviron en Arzúa, o sea, os da mayonesa, viviron en Arzúa un verán. Moi Non é ben. broma. É que iban cantando pola... No, porque foi un verán que tiña moitos bolos. Foi un verán que tiña moitos bolos e... Ah, pois mira, está ben, viviron. está ben. Sí. Sí, pois mira, todos os artistas que veñen no Bran por aquí, que busquen un sitio onde quedar, que en Arzúa. Galicia estáse moi ben. Recibimos vos a todos e a todas. O como dominicano tamén pode vir. Que ven desde Canarias podía vir quedar en Arzúa. Bueno, veña, quero saber canto chocolate branco usa Coque para a torta ou para a súa mousse. Canto chocolate branco? 300 gramos. 300 gramos, esa é a pregunta de concurso. É 664 483 419, chamade ao voltas co prato. Cantos gramos ou canto chocolate utiliza Coque para a súa mousse? 300 gramos. Anotade, chamade, gañade, celebrade, vivide, que sei, disfrutade do voltas co prato e dos cartos que temos no programa. Xa o mesturaste todo, prácticamente. Mira, sí. Agora estou mesturando todo, Ajá. vale, con coidadiño, despois vai sobre a base, sobre Ole. as galletas, e o frío un mínimo de 6 horas. O ideal, facela dun día para outro. Que animalada, Si, de tempo é moitismo, Bueno, Moito porque tempo. leva xelatina, ten que coallar, ten que quedar... eso, xelificada. Xelificar. Vale. Bueno, pois vamos deixar a Coque Fariña. Recordemos que isto ten que incorporarse todo ben, vale, pero vale botar agora aí en Sí, río. mira. Vale, pois entonces vémolo. Aquí, A ver. Imos. Hola. botando... Iso vai estar boísimo, E despois o frío e listo, e decorar. Ole. Chega Claro, ese despois vainilla. xa queda de tal maneira que non se desmonta. Non, queda como unha textura como de unha tarta de queixo destas frías. Claro. Ao botarlle a xelatina. Moi ben. Pois nada, o frío 6 horiñas mínimo. 6 horiñas ao frío, nós marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá, a ver se vai millor.
Xa estou máis tranquila. Mira, estou acabando de mesturar Atención, bermudeones estamos, Date chocolate. conta. Vou che dar un truco, pero non me fai falta o cacharro. Pero cando queramos facer Sí? unha torta de dúas muses para que as dúas cores non se misturen, está super ben que mentras facemos a segunda mousse metamos na neveira ou no congelador a primeira musa no molde. Ah, e cando se refrixa, Porque vai coller Gelifica. consistencia e, claro, a xelatina que ademais nos utilizamos así claro. vai facer o seu efecto e cando lle botemos a seguinte mousse non se vai a mesturar. Vale. Gustoume a estrategia, a xogada de Lucía. Porque, mira, Aí agora está- aí estáse estáseme mesturando un pouco, sí. Sí. Estáseme mesturando, porque non Porque foi a non- nevera. É porque non te lavar moi ben carmuses. Pero mira, vamos a echar Non é a pouquinho mija a da pouco e despois ao enfriar a ver se nos vai nos quedar separada. Ai, Lucía. Que Lucía, trampea un pouco aí, para que polo menos parece que o fixeches ben. que se que Para que a xente pense que o non fixeches tes unha ben. chamada. Debería, non traballas ter. hoxe. Debería ter Vaya. unha chamada, sí. Pero... Vale, vou non coller contigo só por fastidiar. Ah, Veña. bueno, pois nada, colle Óscar de comigo. Vila García, que tal? Boa tarde. Buenas. Como estás? Moi ben, pero hai que esperar 6 horas para comer eso, que a pinta que ten, amigo. Ves? Ter que esperar 6 horas. Eu tamén o dixo, é que ás veces complicámonos moito aquí. Andamos, Dixo eu. facemos receitas que hai que comer ao día seguinte, que non sei que... Gelatina instantánea. Gelatina instantánea. Eu estou contigo, Óscar, eu estou contigo, pero aquí non mando nada. É o que hai. É a verdade que é así. Donde manda patrón non manda mariñeiro. Aí está, aquí mandan elas, eu non mando nada. Bueno, veña, contame canto chocolate branco lle botou Coque Fariña a súa mousse. Mira, 300 gramos, pero moita gelatina. Bueno, 300 gramos para moita, non sei que dixo. 300 gramos, dámoslle un aplauso, veña, Óscar, que leva os 50 euros. Moi ben. Gracias. Veña, chicos, que que aproveite. que dicías ti, que lle botaba moita xelatina a ela? Dijo para que non tarde tanto tempo que enfriar, home. Ah, pero se non, Óscar, despois ábrela, bótase tú por fora. Escoita, pero un cacho de pan todo vai para dentro, Vale, non collamos sopas. É verdad. Faz un Veña. paté de chocolate. Teño toda a receta Paté inteira, de vou a chocolate. facerse ahora mismo. Bueno, mandámosche un bico moi grande, parabéns polos 50 Moitas euros, gracias, vale? chicos. Dá gusto con vos, de verdade, moitas gracias. Nada, moitas gracias a ti, chicos. vente cando queiras, vale? Moi ben, chao, Chao, chao. chao. Hasta loguiño, Óscar. É un bico tamén para a xente de Vila García de Arousa, Moi bo sitio, moi boa xente. Pois sí. Eso que é, Que é iso? Que é a zarpa dun oso? Tú queres saber, pois sí. Eso é a zarpa dun oso. Se está suficientemente... mira, esta bandexa antes metida no congelador. Ahora isto, se fora a nevera 2 minutos, isto solidifícase, sacámoslo e decoramos. Vamos a ver... A túa forma de excusarte de que todo se saiu mal foi. Isto, se vai 6 horas, isto se vai á nevera, isto se non sei que, non sei canto. Pediche a nevera. Esta che dice que se non che sale, váyase a Merques. Desastre, está sendo un desastre isto. Un desastre. Vale, veña, vou falar co público da Voltas co Prato, vou falar con Mari de Ponte de Sures. Veña, vou para lá. Vamos. Ai, Mari. Ai, Mari. Ai, non, pois eu dimo ti. Nada? Pois ainda pode pasar. Nunca che dixeron eso, non pasou nada, ainda Ah, pode pois pasar. ahora o que hai é que probar as tartas, Ah, mi si, ó. supoño. Pero bueno, non sei É o se... importante. Bíchelas, estuvéchelas vendo, máis ou menos aí temos pantallas, estuvéchelas vendo aquí ao lado. Sí, sí, sí. As dúas teñen, mira, aquela xa que boa pinta ten. Está mirando pa de coca, ahora xa tirou máscara de coca, Sí, sí, sí. Bueno, este parece que tamén, Sí, sí. Mira, Ves? tamén parece que tamén. Ahora todas. Sí, sí, sí. Mari. A mí encanta o dulce, así que... Mari. Se se pode probar das dúas, pois mellor, Cal é encanta. a túa sobremesa favorita, cal é? Do mundo mundial. Se bueno. dixeras, o doce que máis me gusta, O brazo de gitana. Oh, desa que rico sen está, nata. Sáleme de maravilla. pero non que che salga a ti, o que che guste, digo. Tamén me gusta. Vale. Mira, estamos vendo aí, Está riquísimo. estaban salindo aí as dúas tortas, a verdade é que Mira, parece mira. que están moi Mira, pai. ben, Sí, mira. Non, estou na vendo, pero é para que me dixas ti. Si si se pode probar as dúas, claro. Mira, Poder vas poder, ó. xa decora, mira. Está xa poñendo para ti, está pedindo que a comas, No, para todos, Verdad? supoño. No, como para todos. No. Ah, o que sobre levo eu, que pensas? Bueno. Mira, hoxe ben, meu curmán Javier, Sí. facer unha declaración de renda
Terei Tens que levar ya. invitalo, que pois ter razón. Detalle. Ter razón. Home, é máis, vouche dicir, non comas moito. Vale, Seguro un que cachillo que lle pequeño. sale a devolver. Seguro que... Sí, seguro. Bueno, vámonos ver, veña, vámonos ver. Si invitas así, seguro que Vámonos sale. ver de cerquiña, queres? Vale. Veña, un aplauso para ela, que ven de Pontes de Sur, está con nós, con a volta co prato, veña. Ten moi boa pinta. Arrímate, mira arrímate. esta. No, aquí. Ah, Despois vamos ver a outra. Mira que maravilla. Bueno, ao final, No, pero se eu iba directa de coque. Se non quería nin parar aquí. Como aquela ten amorodos de chocolate. Iba xa lanzada, Sí, iba para lá. pois No, vamos. pero esta tamén ten moi boa pinta, Que bo aspecto ten, Verdad? Sí. A ver que corte nos dá. Mire que 6 Pequeniña, horas pasaron, pequeniña. máis maravillosas, Seguro que está delicioso. Toma. A mí un cachillo como pequeniño. Toma. Vamos a probar os Ahora, os ahora dous e probar, todo, tía. porque este é moi grande para mí. Ti, valle dando. Valle dando. Olo. Mima, que é moi grande para mí. Ai, que se lles cajalla. Ai. Ai, estaba aí no límite, Estaba aí no límite. Sí, a ver. Do disfrute. Sempre é así, Esto é sufrimiento, Vamos a dar un aplauso a Lucía, veña, un aplauso para ela, que merece. Maravillosa, A verdad que é fantástica. Ole, que quedou moi Habrá ben, que quedou moi probarla. ben. Final Vamos quedou ver ben. o de coque, veña. A ver. Mira. Ostras! ¡Qué maravilla! ¡Qué rica! Que Qué boa animada, pinta ten. Sí. Sí. Mira, Paqui, qué Buah. bonita. ¿He dicho esa textura? Boísima, boísima. Pon aí. Boísima. Eso por ahí. Boísima, Que pasada, Boísima, ainda non probaches. Mira, esta é unha Xa torta, pinta xa. unha torta ideal para ahora que ven o día da nai. Está moi ben, Sí, Está sí. moi ben. Vamos a dar tamén un aplauso ao Coque Fariña, por favor, porque o Vale, merece. sí. É moi boa e cociña moi ben. Veña, vamos para lá a probar. Vale. Veña. Ai, Vale, hai pois que veña. Pregunta de concurso, ti podes ir probando si queres, vale? Xa Ah, podes ir sí? probando isto, sí. Vale, Podes a ir probando ver. este, aquí che ven Lucía coa outra, mentras Vale. tanto. Pregunta de concurso, con que dous ingredientes fai Lucía a base da torta? Galleta manteiga. Pero que galleta. Esta está Tipo boísima. María. Está... Probou de coque e dixo, isto está boísima. Xa... Con que dous ingredientes fai Lucía a base da torta? Galleta tipo María e manteiga. Moi ben, 664 A ver, ahora 4834 9. Chamade a voltas co prato, temos 50 euros en xogo, así que, por favor, chamade, porque repartimos 50 euriños. Espera, ahora non me digas nada, Primeiro teño que repartir os cartos, Vale. Reparte. Estás ben? Sí. Podes comer máis, se queres, Veña, podes comer, de verdad. Vamos ao Lugo. Olga, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Veña, dime con que dous ingredientes fai Lucía a base da torta. Faino con galleta con manteiga. Moi ben, un aplauso para Olga que leva 50 eurillos. Moi ben. Moitas gracias. Pois, Olga, ti se tiveras que escoller unha, cal collías? E as dúas. Non sei, a verdade é que teñen as dúas unha pinta estupenda, pero eu quedaríame cos da Morodos. Ah, da Morodos, Ui. Bueno, habría que probala, pero... Habería que probalas, pois xa sabes, vente un día por aquí, vale? Vale, perfecto, moitas un bico. gracias. Hasta luego, chao. Igualmente, moitísimas gracias, de verdad, boa fin de, chao. Pois aí está, a nosa querida Mari de Pontes de Sures, que agora ten... Vouche pedir que te poñas aquí, Vale. para darlle máis tensión, para que as mires agora. Ahora mira as dúas. Xa as miro, No, xa as as tartas miro. non, as cociñeiras. Ai, Aí está. E agora quero que me digas, con toda a presión do mundo, Pontes de Sures mirando para ti, todo Galicia, parte do estranxeiro, Mari, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? A ver, para as dúas, Daría Xa, que pero- voto para as dúas. Pero, As dúas me encantan. xa apetece que coller unha. Bueno, pues esta justamente. ¡Oh! ¡Ahí está! ¡Lucía Vázquez! Ao final gañou in extremis, In extremis, que non se apuntaba. Bueno, señores, non marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega. Vémonos o lunes con máis receitas no Voltas co Prato a Televisión de Galicia. E o domingo